La coordinadora de auxiliares de Alcoa San Cibrao vimos hoxe facer un acto reivindicativo protesta á Casa do Concello de Foz, gobernado polo Partido Socialista, e a Casa do Concello de Cervo, gobernado polo Partido Popular, en canto a reivindicación da carta enviada a semana pasada, o día 1, ao Ministerio de Industria e á Xunta de Galicia, na cal a representación dos traballadores e a dirección das empresas auxiliares nos poñemos en contacto con eles para solicitarles unha xuntanza para trasladarlle a problemática das auxiliares por un lado e por outro lado pedirlles o compromiso a que calquer saída que encontre a planta de Alcoa San Cibrao conte os 1000 postos de traballo que as auxiliares temos a día de hoxe na planta. Non entendemos como 10 días despois de enviar esa carta non tuvemos ningún tipo de resposta, xa ben sexa por e-mail ou siquiera unha chamada por teléfono. Entendemos que as administracións competentes da Xunta e do Goberno Central fan oídos xordos á representación legal de 1000 traballadores e non o consideramos nin oportuno nin xusto. Por iso queremos solicitarlle hoxe aos alcaldes destes dous concellos que medien a situación, que falen cos superiores dos seus respectivos partidos políticos e que dunha vez por todas teñan a ben escoitar a representación legal de 1000 postos de traballadores que vimos reivindicando única e exclusivamente que se conte con nós tamén para a garantía dos nosos postos de traballo.